a Rúa do Paseo, Un casco antigo con el completamente iluminada, con esas ondulacións tan típicas como a mesma vida. Efecto montaña rusa. A veces tristeza, a veces alegría, a veces luz, a veces sombra. Pois aí vai a Rúa do Paseo, completamente iluminada ao cimo ao fondo, e parece que aínda recolle os raios que chegan dende a Praza Maior. É como simular que continúa o centro vital da cidade, que sería a Praza Maior, continúa por a rúa por excelencia do Paseo, que é aí onde facemos esas relacións humanas, onde falamos das nosas cousas e onde seguimos recibindo a enerxía cósmica dorada que nos chega dende o núcleo, que é a mesma Praza Maior. Así que, mirade que efecto máis fermoso. Non quero coller a xente para que non haxa problemas, entonces resulta un poquinho máis delicado, pero bueno, entendedes perfectamente ata onde queremos chegar, verdade? Volvemos atrás? Sí, veña. Aí xa estamos un poquinho casi no medio, e aí o temos, parte dende o Parque de San Lázaro, e vennos acompañando ata, seguramente ata aí, ata onde tamén está o Centro Cultural Marcos Valcárcel, onde está o Duende de Quesada, do noso querido pintor e escultor, o Mouchiño, que está ali naquela esquina de alá. E vedes que bonito é pasear debaixo, é unha sensación fermosísima. Outros poñen alfombra vermella, nos poñemos unha chuvia de estrelas, un ceo dourado, porque somos de Ourense e o ouro represéntanos, verdade? Pois aí o tedes, queridos amigos da canle de YouTube, aí tedes toda a Rúa do Paseo corbada de estrelas para vos.